Os veciños e veciñas da parroquia de Castiñeiras, no concello de Ribeira, están realmente alarmados, preocupados por a intención da construción dunha depuradora no peirao desta parroquia. Unha preocupación que, desde logo, desde o BNG consideramos máis que xustificada, unha alarma xustificada, porque é unha evidencia que a protección do noso litoral debe, e o interés común debe primar por encima dos intereses particulares. Co que nos encontramos é con unha solicitude no ano 2014, unha solicitude dunha concesión administrativa para a construción e explotación de depuradora de mariscos no dominio público portuario de Castiñeiras, no concello de Ribeira, tramitada por Triñanes e Pego, que solicita unha concesión administrativa para a construción e explotación de depuradora de mariscos e instalacións de suministración de combustible a embarcacións. Segundo a memoria, o obxecto do proxecto é a construción dunha nave industrial que se destinaría como depuradora de mariscos a tarefas de almacenaxe, de lavado, de depuración, de clasificación, de pesado, almacenaxe, etiquetaxe e venda de mariscos varios. E a zona de solicitude da concesión alcanza unha superficie de 180 metros cuadrados, unha parte destinada á planta baixa de 140,63 e unha superficie entre planta de 39,40 metros cuadrados destinados a oficinas, despacho e baño. Preocúpanos moito, igual que aos veciños e veciñas, porque a ubicación desta depuradora iría en esta zona. A fotografía non é que sexa moi boa, pero vese claramente que aquí é o peirao, aquí hai unha praia, e aquí, xusto encima do peirao, pois iría a depuradora. E vemos como as obras que se intentaron iniciar en este ano 2019 están xusto, pero xusto encima do cantil, xusto encima pegadas ao peirao, encima do cantil. É lóxico que saltaran as alarmas pois por parte dos veciños e veciñas, porque esta zona está situada pois na entrada da ría de Arousa e ten pois unhas fraxilidades pois moi importantes, non? Desde o punto de vista paisaxístico, desde o punto de vista ambiental, evidentemente, desde o punto de vista da afectación a recursos pesqueiros e marisqueiros e desde o punto de vista da afectación á vida dos veciños. É un peirao, ao lado xusto está a playa de Castiñeiras e logo, a continuación, está toda a zona do Castro, ademais unha zona en recuperación, porque está nesa zona de protección do Parque Nacional das Illas Atlánticas, moi próximo tamén á zona de protección de Corrubedo, e fundamentalmente hai unha preocupación por parte dos veciños e veciñas porque non lle parece que sexa compatible esa recuperación dos espazos con instalación dunha infraestructura destas características xusto encima do peirao, xusto pegada a esta zona de praias, preocupación polo que pode significar de tránsito de vehículos pesados levando o material, fundamentalmente mexillón, por unhas infraestructuras que eles consideran pois que quedarían tremendamente deterioradas, ademais dun tráfico de camións pola zona donde traballan, incluso donde teñen as zonas os mariñeiros desta parroquia para almacenar os seus aparellos, e tamén fanos chegar unha preocupación, unha pregunta respecto de que este peirao non está habilitado para descarga de peixe, eles non poden usalo para ese fin e preocúpalles que queren tamén saber si se vai habilitar para o descargo de produtos para esta depuradora. En suma, nós, dende logo, no BNG creemos que é unha alarma xustificada porque as instalacións industriais para desenvolver os nosos sectores produtivos son precisas, evidentemente, pero teñen que responder a unha planificación, non pode ser unha ocurrencia de alguén, non pode servir aos intereses privados e non respetar os colectivos, que ten que ser froito dunha ordenación, non se poden ir salpicando pois, polo territorio e menos en zonas que están en fase de recuperación, como é o caso de Castiñeiras. Preocupa porque toda evidencia que hai unha falta de planificación da Xunta de Galiza no desenvolvemento económico pois, do noso país. Hai tres administracións implicadas para a concesión desta autorización, como é o Concello de Ribeira, a Xunta e o Estado, porque hai dúbidas a respecto se está íntegramente en zona de Portos de Galiza ou hai unha pequena parte pois, que pode tocar co deslinde marítimo terrestre, pero en todo caso a acción combinada destas tres administracións non pode ir contra os intereses dos veciños e veciñas da parroquia de Castiñeiras. Uns veciños que dende logo se sinten moi molestos e preocupados porque non foron informados da intención de autorizar aí esta depuradora de mariscos. Dende logo no BNG creemos que non se pode levar adiante unha actuación con un impacto tan importante sobre a zona litoral como esta que estamos a decir. Volvo a enseñar as fotografías, está xusto encima da línea de costas, vemos aquí como os veciños enteráronse cando viron as excavadoras alí facendo esta desfeita. Non se pode facer con este impacto brutal e, dende logo, non se pode facer de costas aos veciños e veciñas nin ser informados. Por esta razón, preguntámoslle hoxe si a Xunta de Galiza considera que unha depuradora con estas características se pode construir en riba do mar como esta. Tamén nos gustaría saber si dispón de todas as obras, licencias e permisos correspondentes para a súa execución. Gustaríanos saber si ten declaración de impacto ambiental, si ten o tipo de autorizacións tanto do Concello como dos diferentes organismos da Xunta de Galiza, como pode ser Augas de Galiza ou a declaración ambiental para levalas a cabo. E tamén nos gustaría saber pois, si esta empresa ten axudas económicas por parte da Xunta de Galiza, si está recibindo axudas para levar a cabo esta actuación. Dende logo, gustaríanos ter respostas claras e concisas a respecto desta actuación, rematar, señoría. porque, dende logo, creemos que por parte da Xunta de Galiza hai que velar polos intereses xerais, polos intereses colectivos e non primar os intereses particulares. E insisto, particularmente en canto a unha concesión pois que, dende logo, pola información que temos, non ten os requisitos legais para levala adiante. Moitas grazas. Gracias a vostede, señoría. E para dar esa resposta, precisamente, pois ten a palabra a directora de Portos de Galicia, a presidenta de Portos de Galicia, perdón. Buenos días, señor presidente, señorías, señora Prado. Con relación a la concesión otorgada, expongo a grandes rasgos las características, ¿vale? La concesión ocupa suelo en dominio público portuario exclusivamente y que está destinado a actividades complementarias, por lo que cumple con el DEU, que es la delimitación de los espacios de usos portuarios del puerto de Castiñeiras, que está actualmente en vigor. La tramitación de la concesión cumple con la Ley 6/2017 de Puertos de Galicia y todas sus disposiciones transitorias. Las obras de la depuradora consisten en un edificio en planta de una superficie aproximada de 170 metros cuadrados. El edificio es anexo al bloque de departamentos de uso portuario existentes en el puerto, integrándose en su conjunto. La altura máxima del edificio es similar a los colindantes, no superando los 6,15 metros de altura. Su parte posterior se sitúa a una cota próxima a la del terreno natural, sin sobresalir prácticamente del talud. El edificio a construir, debido a la orografía del terreno, queda prácticamente oculto por el talud de desmonte existente, siendo apenas percibido desde la parte posterior del edificio. Se pueden hacer las fotografías desde muchos puntos de vista y este es el punto de vista es otro punto de vista donde va ubicada la concesión. El edificio va anexo a los departamentos que existen a día de hoy y ocupa una superficie de 170 metros cuadrados, que es un piso un poquito grande, ¿no? Como ves, la altura del edificio colindante está prácticamente por debajo de la cota del terreno natural que está justamente detrás, por lo cual no se percibe prácticamente desde la parte de atrás. No está encima de la playa de Castiñeira, sino al otro borde y está totalmente en la zona portuaria. Vale, el proceso que pretende albergar la concesión es la depuración de mejillón, que en rasgos generales consiste en una captación de agua salada mediante un sistema de bombeo hasta la sala de depuración que consta de 3 piscinas, donde se realiza el filtrado en varias fases, biológico, un equipo de ozono, un equipo de desinfección por lámparas ultravioletas y un filtro de partículas. Un tratamiento del agua resultante del proceso de depuración mediante un separador retenedor, el control previo del agua que se devuelve al mar y, una vez tratada y controladas las características del agua resultante del proceso de depuración de los bivalvos, será bombeada a través de una tubería a la zona portuaria para devolverla al mar. En cuanto a las aguas fecales, está prevista una instalación de una fosa séptica y la conexión a la red. En cuanto al otorgamiento de la concesión, se otorga sin perjuicio de obtener el resto de permisos y licencias, siendo el concesionario el obligado a recabarlas. La concesión pasó por un proceso de información pública y oficial en la que no se recibió ninguna alegación. El Concello de Ribeira informó favorablemente en el trámite de la concesión. La situación actual es que el Ayuntamiento ha paralizado los trabajos de perfilado del talud y rasanteo de la parcela iniciados irregularmente por el concesionario, ya que por el momento no está emitida la licencia de obras. El motivo de no constar la licencia a día de hoy es la falta de recepción del informe de Aguas de Galicia con relación al vertido de las aguas procedentes de la depuración de bivalvos. En cuanto a la licencia de obra, al ser un trámite reglado, de estar bien formulada la solicitud por el interesado y contar con todas las autorizaciones, no debe existir ningún inconveniente en ser otorgada. En las condiciones de la concesión se establece que el plazo de finalización de las obras es abril de 2020, plazo prorrogable en caso de que se justifique razonadamente el retraso. No obstante, aún otorgada la concesión, entre las condiciones particulares del título concesional se establece que no caso de que ao concesionario se lle denegaran ou se lle requireran calquera das licencias, permisos ou autorizacións aos que se refire a condición xeral terceira do título, determinando a imposibilidade xurídica de iniciar ou continuar co goce da concesión, Portos de Galicia poderá revogar unilateralmente a concesión sen dereito á indemnización. En cuanto a las subvenciones, el peticionario tiene concedida a través de la Consejería del Mar una ayuda a PEMES de transformación de productos pesqueros y de acuicultura cofinanciados por el Fondo Europeo Marítimo de la Pesca, en régimen de concurrencia competitiva para la construcción de una depuradora de moluscos con todos sus elementos, área de recepción de moluscos, zona de limpieza, zona de purificación, área de embalaje y área de almacenamiento antes de que la comercialización. Para hacer efectiva la ayuda son imprescindibles los siguientes cumplimientos: otorgamiento de la concesión y de todas las autorizaciones, permisos y licencias que sean necesarias para llevar a cabo el presupuesto previsto. Ejecutar las actuaciones objeto de la subvención dentro del plazo conferido. Someterse a las actuaciones de comprobación que efectuará el órgano competente o cualquier otra comprobación por los órganos de control competentes. Entonces, a la vista de lo anterior, entiendo que queda claro que la depuradora no se construye, o se construye en suelo adecuado para el uso del que se pretende, en una ubicación acorde con el tipo de actividad, en un entorno ya construido con edificaciones similares y produciendo muy escaso impacto ambiental, ya que queda resguardada por el desnivel existente en el terreno natural en su parte trasera. Y, por tanto, y por otro lado, las obras se iniciarán una vez se haya obtenido la licencia, ya que mientras no se cuente con todos los permisos que corresponden, no se podrá realizar ninguna actuación. Y las ayudas concedidas no serán efectivas si no consta de todas las autorizaciones. Por otro lado, la ubicación de esta depuradora generará trabajo en el entorno, por lo que entiendo que estamos velando también por el entorno. Nada más, muchas gracias. Gracias a usted, señora Lén. Se ten agora a palabra para o segundo turno a señora Prado. A min paréceme realmente moi preocupante a súa contestación, señora presidenta de Portos, e lamento que persista vostede en non usar o idioma propio de Galiza no Parlamento de Galiza. Paréceme tremendamente preocupante que vostede diga que isto non ten impacto, que está nunha zona adecuada, que a construcción literalmente encima do borde literal que considere que non ten impacto. A min gustaríame que dixera con toda claridade na súa contestación si Portos de Galiza, a Xunta de Galiza, vai seguir. adiante con a autorización desta depuradora, porque é o que queren coñecer os veciños e veciñas. Veciños e veciñas que recolleron centos de sinaturas opoñéndose a esta instalación en esta zona que lle lembro e lle volvo a repetir que está nunha zona de fraxilidade paisaxística, dito literalmente polos técnicos do Concello. A súa localización na liña costeira, lindeira cunha zona en proceso de restauración e rexeneración ambiental para uso público como é Punta do Castro, e debido á proximidade a espazos de intereses naturais protexidos como o Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia e o Complexo Húmido de Corrubedo, que tamén dicía que no proxecto pois hai riscos porque as augas residuais non se prevé a evacuación dese tipo de augas, na zona non hai conexión á rede pública, que as augas do proceso de funcionamento da actividade, como son o lavado e limpeza de moluscos, de circulación de sistemas de depuración, coa carga contaminante propia, é dicir, todo isto sumado ao tráfico de vehículos. Non me contestou si van a habilitar este peirao para a descarga de peixe cando para os mariñeiros de Castiñeiras non está habilitado, e tamén é moi curioso que vostede faga referencia a que está dentro dos usos de delimitación de espazos de usos portuarios, a DEUP, claro, aprobada moi recentemente, despois de iniciarse esta tramitación e da autorización feita por Portos de Galiza. Supoño que son casualidades, non? Que vostedes aproben unha DU a posteriori para decir que a cumple, cando, dende logo, falta, gustaríanos tamén saber si va o plan que se deriva desta cuestión o están xa desenvolvendo ou non. E tamén por parte do Concello de Ribeira, o 4 o 10 de abril, fixeron unha resolución por incumprimento da legislación urbanística en vigor. Quero dicir que instrumentos legais e informes en principio negativos hainos, sí, o que parece que non hai é a intención por parte de Portos de Galiza, que vostede aquí hoxe representa, de paralizar esta actuación que, como lle veño de explicar, pois ten ca oposición de toda unha veciñanza que non quere que un espazo propio deles de disfrute, como é o Peirao, como é a praia de Castiñeiras ou como é a continuación a do Castro, pois que poida ter unha actuación con este nivel de afectación xusto encima do borde litoral. E gustaríanos que dixera con claridade se van seguir dándolle para adiante ou van paralizar definitivamente esta actuación. Gracias, señoría. Para o turno final ten a palabra a señora Lindás. La concesión está concedida. Con lo cual, para poder seguir adelante, necesita la licencia de obra y todas las autorizaciones pertinentes. Si las autorizaciones que consigue salen adelante, en principio no hay ningún motivo para volver para atrás esta concesión. Insiste en la edificación y el volumen de la edificación y la afección de la zona, y es que vuelvo a enseñar otra vez la zona donde va ubicada, no sé si os enseñé antes esta misma foto. Es un pequeño edificio anexo al que ya existe de los pescadores que hay aquí. No es objeto de la modificación de las condiciones del uso del peirao. El DUP está aprobado y está en consecuencia con el peirao, está hoy con el DEUP, está dentro de la zona portuaria absolutamente, y si hubiera alguna modificación o si hubiera algún tramo de canalización que afectará a otras administraciones, pues tendrán que pedir los concesionarios autorización pertinente y para ejecutarla deberán de tenerla. No sé qué más. Poco más, decirle poco más. Muchas gracias. Pois gracias a vostede. Imos continuar desenvolvendo a orde do día coa pregunta presentada polo Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia sobre as actuacións levadas a cabo polo Goberno galego dende o ano 2015 para a divulgación das axudas destinadas ao desenvolvemento e a posta en marcha de melloras na seguridade.